O Museo Valle Inclán abriu as súas portas para amosar todo o traballo que normalmente permanece oculto ao público. Con motivo do Día Internacional dos Museos, o centro organizou unha conferencia para explicar o funcionamento do centro. O Centro de Estudos do Museo Valle Inclán acolleu unha charla centrada no chamado Museo Invisible, ese traballo silencioso que fai posible a conservación e difusión do patrimonio cultural. Durante a conferencia explicouse o percorrido que segue unha peza dende a súa chegada ao museo ata a súa incorporación definitiva aos fondos, un proceso que inclúe tarefas como a avaliación do estado de conservación, restauración, rexistro, inventariado ou catalogación. Un museo non funciona. Alguén ten que ordenar, alguén ten que gestionar a documentación, algúns temos que emitir informes, etc., para que un museo funcione. A conferencia de hoxe foi unha idea dela e de Patricia, falando un día no seu despacho, porque todos temos a impresión que famos do museo, que estamos esperando no mostrador a que nos veñan a pedir o bocadillo, esperando a que lle enseñemos a visita, esperando a que veña un grupo, ou é que realmente facemos unha campaña de ofrecemento de visitas a través de correos ou de chamadas telefónicas, concertamos as visitas, as preparamos, as adaptamos a cada público e a maiores. E todo o que está vendo ese público, ou vostedes en este momento, tuvo moitos traballos anteriores. A técnica de museos Sara Barbazán destacou que a maior parte do labor dun museo non é visible para o visitante, aínda que resulta fundamental para garantir a preservación das coleccións e a súa correcta difusión. Incidiu tamén no verdadeiro significado dun museo. Un museo es una institución sin ánimo de lucro, permanente y al servicio de la sociedad que, y esto es muy importante, investiga, colecciona, conserva, interpreta y exhibe el patrimonio material e inmaterial. Abiertos al público, accesibles e inclusivos, los museos fomentan la diversidad y la sostenibilidad. Con la participación de las comunidades, los museos operan y comunican ética y profesionalmente, ofreciendo experiencias variadas para la educación, el disfrute, la reflexión y el intercambio de conocimientos. Tamén se aproveitou a ocasión para salientar a recente incorporación do Centro ao Sistema Galego de Centros Museísticos, recoñecendo así oficialmente o labor desenvolvido pola institución pobrense ao longo das últimas décadas. Que o Museo Valle Inclán está reconocido dentro do Sistema Galego de Museos en aplicación da nova Lei de Museos de Galicia, que xa leva 5 anos funcionando, pero que ten as súas resistencias, como toda a legislación, tarda tempo en aplicarse ou tarda a conveniencia en aplicarse. Ao longo da xornada, os asistentes puideron descubrir que detrás de cada exposición existe un traballo intenso técnico e humano que converte os museos en espazos fundamentais para conservar a memoria e a cultura.